Bos días, chamo-me Lucía. Eu son Nerea. Eu, Joel. Vamos vos presentar as chamadas regretas de Neper. John Neper era un matemático escocés do século XVI. As regretas de Neper son un antecesor das calculadoras de hoxe en día. Vamos vos ensinar como se fan as chamadas regretas de Neper. Necesitamos 11 tiras de cartón con 10 rectángulos en cada unha. Primeiro hai que trazar unha liña diagonal en cada rectángulo. Agora hai que poñerlles os números da tabla, pintar, recortar e poñerlles un cartón. E despois hai que deixar unha co número 1 ata 9. Os vou ensinar como se usan para multiplicar as regretas de Neper. É moi fácil usalas, porque solo hai que sumar. Vou facer 5 por 27. Hai que empezar sumando polas unidades. 5, 3 máis 0, 3. E 1. 135. Agora eu vou facer 284 por 6. Vamos facer sumando polas unidades. 4, despois 8 máis 2, que son 0, e nos levamos unha. Despois 4 máis 2, que son 6 máis unha, 7. E despois 1, que dá 1704. E así podes facer con todas as cifras. Adeus. Ata logo. E gracias por escoitarnos.